Bueno, bons días, estamos aquí presentándonos o novo carretillo, o F1 de Moraña. Este ano, a ver se damos corrido en algúns rallies, porque temos poucos patrocinadores, como xa ben se ve, hai poucos, único Michelin nas rodas e tal, e os asientos Sparco, que é de motor, se queres podes te acercar a miralo, está ben, está blanquiño e tal, está limpio. E bueno, ahora tamén podemos enseñar como sona, se queredes. Temos aquí a este lado, irá sentado calquera, o que máis paje, claro, Juanjo pecha, e aquí Iden de Lienzo, cantando as curvas. Bueno, vámoslo a emprender para ver como sona isto. Vai ben, vai ben. Vai ben. Tamén fai pinces, Isto que é un triciclo, xa vai te xendi orden. Vos que opinades do sonido? Eu, o único fallo que lle vexo é na xunta de culata, pero mandamos outra volta para lá se queredes, porque isto non... Oye. Bueno. Ahora... Un saludo para Galicia Ras.